Benvidos ao novo restaurante Lar da Moura 2.0. Estamos en Portas, Lantaño, e quero que coñezades a nosa forma de traballar, un local innovador, novo e diferente. Contamos con dous salóns, un salón independiente e un salón destinado a celebracións un pouco máis íntimas. Todo elo xuntamos con capacidade para 120 comensais. Contamos cunha cociña tradicional e innovadora, donde destacamos as nosas carnes á parrilla, peixes en bloques de sal, mariscos da ría e unhas brochetas de grandes dimensións en diferentes combinacións. Queremos destacar que no Lar da Moura a nosa carta varía según os produtos de temporada, produtos como o cocido galego ou a carne de caza. Contamos con anos de experiencia en celebracións de eventos e dispoñemos de servicio de coctelería, catering e todo tipo de servicios a disposición do cliente. A maiores, recordade que no Lar da Moura temos actuacións en directo, monólogos e moitas máis opcións para que veñades a coñecernos. Pois esta é a visita ao restaurante Lar da Moura 2.0, esperando que sexa do agrado de todos vós, de todo o que ofrecemos, e o mellor é vir a coñecernos. Estamos situados no lugar de Almirante, en Lantaño, Portas.